Desta imaxe da inauguración dos bancos de apoio colectivo LGTBI e contra o bullying a esta na que os tiran ao lixo pasaron só unhas poucas horas. Os autores deste acto vandálico xa foron identificados logo de que eles mesmos compartiran unha grabación nas súas redes sociais. Son 3 mozos de Vilanova menores de idade. O Concello de Cambados avanza que non vai denunciar os feitos nin recorrer a unha sanción económica. Estuda di medidas exemplarizantes. Non deberíamos denunciar este acto de maneira nin por ser un acto homófobo, nin por ser un acto vandálico, senón que o que deberíamos será exemplarizar e dar exemplo con estes rapaces do que precisamente non se debe facer. Hai xente que incluso se está en redes sociais ensañando con estes rapaces, o cal tampouco está ben, tamén é un delito o acoso aos menores. Sei que os autores destes feitos xa amosaron o seu arrepentimento, con todo o Concello vai manter unha xuntanza cos seus pais para consensuar o castigo, que contempla tamén a reposición dos bancos. O primeiro paso é falar cos pais e coas nais para ver a disponibilidade de ata que punto eles e elas se queren implicar, non? Ese é o primeiro punto. Eu falei tamén co director do Obradoiro, porque estes bancos foron feitos polo alumnado do Obradoiro de Emprego de aquí de Cambados, do alumnado de Carpintería, e por parte do director do Obradoiro cree que tamén deberían de coñecer en primeira persoa, non, as persoas que fixeron e que colocaron eses bancos para que, bueno, empaticen un pouco e vexan que levaron o seu traballo, que é por dar unha visibilidade, por unha finalidade social. A alcaldesa tamén lle preocupan os comentarios que se fan na grabación na que os menores ao tirar o banco LGTBI presumen de estar limpando Cambados. Fátima Val cree que os rapaces deberían recibir unha charla. Hai que determinar se de verdade o fan por facer a gracia ou de verdade é o que pensan. Creo que deberían de ter unha charla, xa falei con Mónica Novas, a xente de Igualdade do CIN de Cambados, da Mancomunidade de Salnés, que a que está dando as charlas precisamente nos institutos para que tamén fale con eles e falen un pouco sobre relacións afectivos sexuais e lles expliquen que, bueno, que pertencer a un colectivo LGTBI non é ter ningún tipo de enfermidades. A rexedora entende que actos como este demostran que o colectivo LGTBI sigue precisando visibilidade. Así e todo, celebra que moitos adolescentes do municipio da comarca amosasen xa o seu rexeitamento a este tipo de actitudes.